Seguimos na mañá de Radio Culleredo, neste caso tentando atisbar as oportunidades de música en directo, desa música que nos eleva a moral, de que nos emociona, nos pon as pilas así falando en linguaxe coloquial, e que podemos ter pretiño ou a mellor collendo o coche percorrendo Galicia, pero imos ver se hai algo na comarca para escutar un pouquiño de rock en directo esta fin de semana. No nome do rock and roll falamos sempre os xoves con Fernando Sampedro. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, moi bons días. Pois sí, tes toda a razón. Estou moi emocionado ante estes días que se avecinan porque bueno, hai moita cousa, moito interesante, atractivo, bueno, bonito e barato, además. Ah, barato tamén? Tamén hai gratuitos. Mal que nos pese a moitos, porque xa se sabe que nos concertos gratuitos, pois aí ten cabida todo o mundo, non? Entón, pois, claro, os verdadeiros fans ou degustadores da música en directo, pois, bueno, vense molestados máis dunha vez por ese público casual que, pois, simplemente se acerca ali por pasar o tempo e tomar algo, e socializar un pouco, e impiden os fans disfrutar. Pero bueno, en fin, ten que haber de todo, e bueno, pois gratuitos tamén, agora que xa estamos casi iniciando a temporada de festivais, de festas patronais, de festas de barrio. Bueno, pois haberá donde elegir, bon seguro, pero bueno, si de rock and roll falamos, que do que aquí se trata, pois temos tamén unha desas citas anuais imprescindibles este sábado, en Sada, co Touliña Pop. Pero antes de eso, arrancamos xa hoxe coas previas, o Touliña. Se o Touliña é o evento grande desta semana, pois hoxe, para ir quentando motores, xa temos aí dúas propostas para elexir, diferentes. Hoxe dúas propostas? Sí, evidentemente, pois non podemos ir ás dúas. Se vas a unha, a outra tes que prescindir dela porque coinciden ademais en horario. E bueno, non é plan de ver mitad de un e mitad de outro, non? Non. Eso que non están moi alonxadas, porque unha é no Mardi Gras e outra é no Garufa. Non sería a primeira vez, coñezo de algún caso de alguén que quera aproveitar dos concertos, pero eso ao final acaba sendo para min unha mala idea, porque non disfrutas ningún, penso, coa prisa. Claro, é que eso, eu mesmo fixen máis dunha vez, cando o horario o permite, pero bueno, tes razón no que dis, que estás nun e xa estás pensando no outro, claro. Así non se disfruta, non se disfruta. Non se disfruta e te pode dar un estrés grande. Exacto. Bueno, pois hoxe temos dúas propostas. Eu, personalmente, me decanto pola do Garufa, donde temos a Mike Ross. Este home, este cabaleiro, bueno, é un vello coñecido xa na cidade, porque actuou dúas veces en anos pasados no Forum Celticum, unha coa súa banda, Mike Ross Band, tal como ven hoxe, e outra, el en solitario, pois, coa súa guitarra, en formato, iba a decir acústico, pero non, era porque era guitarra eléctrica. Bueno, vimos as súas dúas facetas, non? Pois despois dunha ausencia de 7 anos, dende o 18 que non viña por aquí, Mike Ross ven presentándonos coa banda, o seu trío, o seu último disco, un disco doble, co que di que se vai tomar un punto e seguido na súa carreira, tomar un tempo de pausa para reflexionar e, bueno, estudiar outro tipo de propostas, a ver con que nos sorprende, ¿no? Pero este traballo doble leva o título de Electric Funeral, que, bueno, é un ostentoso, xa digo, un
un doble álbum que, perdón, Electric Smoke, dixen Electric Funeral, ui, pero Electric Funeral é unha banda. Está usted perdonado, Sí, é que a base de datos a veces xa non me sou ben cando dixen. Se notaba que dubidabas, dixen, non, me parece Claro, que está pensando en algo que non está dicindo mal. Electric Warrior, que se axusta millor. Bueno, pero rectificaches a tempo, non pasa nada. Exacto. Guerreiro Eléctrico, xa digo, un doble álbum, 20 cancións nas que Mike explora pois toda a música baseada, sobre todo, pues, no blues rock, non? Ele é un guitarrista prodixioso tamén, estupendo cantante, bueno, pues, na onda dun Neil Young, por exemplo, noutros momentos pode recordar a Springsteen, noutros soa un pouquiño máis setenteiro, bueno, ideal para calquer fan do blues e do rock clásico, non? Bueno, por eso é o meu elexido de hoxe. Aposto un pouco pola veteranía en detrimento do concerto que temos no Mardi Gras, que é todo o contrario, un novo talento, el se chama Sarria, como o antigo campo do Español, pero sin acento. Estaba pensando, bueno, pues, é verdad, Sarria, é verdad. Bueno, este é Sarria, é un músico, pese a que é xoven, está bordeando, creo que non chega aínda, aunque non lle falta moito, os 30 anos, bueno, ten 2 discos xa no mercado, e o seu é un pop rock de raíces, ele é malagueño, podemos encontrar raíces andaluzas, da súa terra, evidentemente, tamén na súa forma de cantar, que pode ser un pouco unha mezcla entre Bumburi e Manolo García. Mira, pois interesante, sugerente, sí, señor. Sí, aparte o ano que ven, que teremos no estadio de Riazor el último de la fila resucitados. A ver se deixa o Dépor. A ver, que parece que está a cousa aí... De quen é o campo? Bueno, ya, pero bueno, acaban de gastarse pasta no céspede, non? Haberá que ver a ver como fan, non? Porque senón despois o Dépor non pode xogar. Pois que o cubran, que carai. Ou que fagan como o Real Madrid, que monten un céspede que se pode desmontar, non? Claro. Ou que vayan xogar a Begondo. Bueno, home, a ver. Como se nota que non eres do Dépor, Bueno, pero sexa ou non sexa do Dépor, eu, ante todo, me quedo antes cos concertos que co Dépor, Que conste que eu son de Manolo García fan acérrimo, cuidado. Pois mira, me gusta moito. Aí estaremos entón. Con el último da fila, por certo, con Quimi Porté, que é unha das grandes noticias para os aficionados dos últimos días, evidentemente. Sí, eu xa os cheguei a ver 2 veces no seu momento, e bueno, pois unha banda espléndida, Manolo García, un cantante pois o millorciño que dou este país, e bueno, pois cancións tan inolvidables de moita calidad, pois como Insurrección, Lejos de las leyes de los hombres, bueno, teñen un repertorio que, sí. Como se decía antiguamente, non se lo salta un gitano, E mira, Fernando, que eu pensei, a mí me gusta moito dende o último da fila, sempre me gusta. E non pensei eu que Manolo García tivera tantos seguidores, que un estilo de música e unhas letras a veces son un poquinho crípticas, belísimas, moi poéticas, pero ás veces son difíciles, non para todos os públicos, pois ten un montón de seguidores, Sí. Enche os estadios. Aquí en Coruña ten unha afición moi fiel. Os concertos están a tope sempre. Claro, acaba de vir en solitario, fai pouquinho en novembro, sí. Encheu o Coliseo, e agora, pois mira, co último da fila, pois evidentemente vais encher o estadio de Riazor, porque además vai vir xente de outros moitos puntos de España. O sea, que son 10 concertos en total esta xira de reunión, e bueno, temos a sorte de que llegáramos a Vigo, neste caso, parece ser, e bueno, pois vai vir xente de toda Galicia, Asturias, León, bueno, pues igual seguro que hai fans tamén que se fan os 10 concertos por toda a xeografía española. Caramba, bueno. E iso, sí, bueno, sí, non seguro. Estábamos a falar de Manolo García, acabamos falando de Manolo García, fíxate. Bueno, estábamos falando de Sarria. Sí, señor. O artista que coa súa banda chega hoxe ao Mardi Gras. Bueno, poderemos velo tamén en festivais como Azquena,
E sendo un artista español, pois sempre vai ser máis doado de ver que Mike Ross, que é británico, e lle costa máis cruzar o charco. E encima, se vai tomar pois un respiro do tempo que sexa, pois entón esa é a razón pola que me decanto hoxe por ir ao Garufa a partir das 9 da noite, que comenzará o concerto, portas 8:30, mi inicio de concerto ás 9, Mike Ross e a súa banda desgranando pois ese pedazo de último disco que leva por título Electric Warrior, e un pouquiño máis tarde, media hora despois, no Mardi Gras, pois arrancará Sarria coa súa proposta de pop rock español contemporáneo, bueno, un artista emerxente que convén seguirlle a pista e que seguro que temos, que non podamos ir hoxe, teremos máis oportunidades de verlo nun futuro, que seguirá crecendo pouco a pouco, sin dúbida ninguna. Así que, eso pa hoxe, pois mira, un 2x1 para elexir, non será porque non hai cousas. Non, evidentemente, ademais dúas propostas moi interesantes, cada unha ao seu estilo. E logo non sei se temos algo polo medio ou xa nos teremos que meter no sábado. No, mira, mañá descansamos, recuperamos forzas. Sobre todo se vamos aos dos concertos e intentamos ver mitad e mitad, ¿no? Exactamente. Bueno, o sábado, xa decíamos, é a nova edición deste ano 2025 do querido Touliña Pop, non? Un festivaliño pequeno, caseiro, que se fai en Sada todos os anos, orientado sobre todo pois ao pop, como o seu título indica, pero tamén ao rock. De feito, máis rock que pop. E que eu me preguntaba, claro, esta sección que somos máis rockeiros e tal, pero sempre entra o Touliña Pop precisamente por eso, porque digamos que é moi ecléctico. Neste caso o do Touliña Pop é un nome, pero sí que hai moita oferta roqueira no festival dende hai anos, non? Sí, sempre. Pois mira, se non me equivoco, creo que esta é a 8ª edición. Bueno, o de pop non se refire solamente á música, se refire á cultura pop en xeral, non? Entón, ainda que algún ano hai bandas de pop, pero sobre todo de power pop, que é o pop guitarreiro, o pop baseado nas guitarras, se conoce así como power pop. Bueno, pois logo o punk, o a música mod, bueno, que eso da música mod é moi amplio, pero bueno, o garage, o rockabilly, o rock and roll 60s, bueno... Vamos, pois, que entra na filosofía deste programa. Sí, o Touliña menos heavy metal, prácticamente calquer cousa, calquer outro estilo, pode encaixar aí. E, bueno, pois este ano temos, bueno, como sempre, a ver, é que é un festival, ademais, para pasar o día en Sada, non? Nesa preciosa vila de Sada, xa dende o mediodía, onde fan todo gratuito, por suposto, se involucra todo o povo, e xa digo, o mediodía xa hai unha sesión vermú, con DJs, e, bueno, pois cunha banda, non recordo o nome, non teño o cartaz aquí a man, pero hai unha banda xa tocando un ratiño, xa para ir abrindo boca antes de comer, despois da sobremesa, o sea, ademais en diferentes puntos da cidade, da vila, non? San Google nos bota unha man. Wow e los args. No, pero esos son pola noite, Ah, vale. Estou buscando a parte de abaixo do cartaz onde pon sesión vermú. Sí. De Braindrops. De Braindrops. De Madrid. Sí, Braindrops, sí, efectivamente. Sí. Efectivamente, pues eso, serán os encargados de amenizar esa sesión vermú, logo tamén DJs ao longo do día, logo a media tarde, despois da pitanza, pois temos unha banda realmente curiosa, ás 6:30 da tarde, creo que é, no Chiringuito, ali na terraza do Chiringuito, no famoso Chiringuito de Sada, pois están os xaponeses de Stomping Riff Raffs. De Xapón? De Xapón, sí, señor, o país do sol nacente. Temos esta simpática banda de surf,
rockabilly, rock and roll, 3 rapazas e un rapaz. Bueno, diversión, bailoteo e cachondeo, non? O que di que os xaponeses non ten nin sentido de humor, pois é que non coñecen a bandas como esta. Sí, sí. Disfrazados, ademais, con antifaces, elas con os típicos vestidos cortiños sesenteiros, non? E, bueno, pois, ideales para mas dá bo tempo, parece que vai facer bo día soleado, pois mira, xa así de merenda, pois os stomping riff-raffs, uns bailoteos, e a partir das 9 da noite xa nos podemos ir para a carpa do festival, propiamente dito, un pouquiño máis adiante, na Plaza Irmáns Picallo, creo que se chama, e, bueno, no centro, no medio e medio de Sada, non ten perda ninguna, donde a partir das 10 temos 3 bandas, 2 delas que proceden de Valencia, a de apertura, que serán os Deaf Devils, se non me equivoco. Tes ti aí o cartaz. Sí, pues mira, empeza, por lo menos de arriba a baixo, Wow e los Arcs, de Valencia. Esos son os últimos. Esos son os últimos, a lo mellor os puxeron por importancia, a lo mellor non, sí. Claro, primeiro se pon o cabeza de cartel, pues, que efectivamente claro, son Wow e los Arcs, un nome simpático, unha banda xa con máis de 20 anos de trayectoria, bueno, uns clásicos dentro da escena garaxeira española. Que proceden de Valencia, claro. Sí. Dime os outros, pues porque mira, non sei o orden exacto. Tal como está no cartel, comeza, como diste, con os últimos que serán os primeiros, os Cabeza, o Wow e los Arcs. Despois están, debaixo, Lie Detectors, de Euskadi. Sí, esos son os do medio, Lie Detectors. Bueno, pues tamén unha banda principalmente de garaxe, rock and roll, con moito fuzz, procedente de Euskadi, que estiveron un tempo parados e agora volven a actividade, e efectivamente abren a velada Deaf Devils tamén sí, de Valencia, que quizá po meu gusto é a banda a que eu máis ganas lle teño destas 3. E pois son os, iba a decir, os teloneiros, os que abren o espectáculo non lle chamemos teloneiros, no, pero cada banda pódese pensar o mellor, non? Pódese pensar, pero non. Cada banda vai tocar o seu set enteiro, unha horiña, máis ou menos, cada unha. Simplemente se lles pon neste orden por orden de veteranía. Non é porque unha sexa máis importante que as outras. Claro, calidade vai haber nas 3, evidentemente. Sí, de diversión garantizada, vamos. Cachondeo, bueno, e polo precio, pois mira, máis que millor, non? Porque, xa digo, acceso gratuito, bebidas a precios populares, nada de eses clavos que meten en moitos festivais. Bueno, non deixa de ser unha especie de festa, de verbena roqueira, pero con elegancia e clase. Pero ademais con un cartel traballado, é dicir, non son calquera grupo, non? Non. Neso Coque Carpente, que é o director do festival, o responsable da Asociación Touliña Pop, sempre me consta que todos os anos se devana os sesos para intentar traer dentro das súas pequenas posibilidades, non? Pois o mellorciño que poida ter un ano máis, así é. Pois o Touliña Pop, vamos a decir, o cabeza de cartel dos concertos de esta semana, pero tampouco, porque, por exemplo, os desta tarde-noite tamén son interesantes. Bueno, tamén. Non vamos a dar abasto. Non, a verdade é que non, porque, bueno, domingo poderemos ver a xornada de Liga tranquilamente, a penúltima, porque o luns temos outro concerto xa. O luns tamén? Tamén. Bonus extra, bueno, e que temos o luns? Sí, pois o luns na Sala Mardi Gras, bueno, é o día que soe elexir moitas veces a promotora El Beasto, que fai 25 anos, levan sempre ao borde da ruína, como din eles, non? Sempre bordeando a ruína.
Alberto Lodeiros e Silvia. Bueno, pois esta vez nos traen dende Canadá. Eles son elixir os luns no Mardi Gras, porque é o día que non hai competencia, o día que non queren en ningunhas outras cidades, bueno, pois eles o acercan con os encargados de montar toda a xira, os acercan a Coruña, e bueno, pois xa casi é unha pequena tradición que de vez en cando haxa un concerto os luns de El Beasto no Mardi Gras. Encantados da vida, non se pode empezar millor a semana. Efectivamente. Bueno, pois esta vez é o turno para Big John Bates, que seguro que a moitos de vos xa vos sona, porque no pasado, igual que falábamos antes de Mike Ross, tamén tocou no Forum Celticum. Non unha, dúas veces. Big John Bates, daquela se facía chamar The Big John Bates Noise Orchestra, Noir a ver se o digo ben, Noirquestra, o sea, orquestra negra, non? Que complicado, que complicado. Noirquestra, o Nuarquestra, mellor dito. Bueno, pois esta vez ven en formato trío, a pena, porque aquela Nuarquestra, a verdade é que a orquestra non tiña moito, porque eran 4, agora son 3. prescinden da simpatiquísima e estupenda violinista Emily Bach. Bueno, pois ven Big John Bates ao frente, acompañado da súa inseparable Brandy Bones, unha contrabaixista que é todo un espectáculo en sí mesma. A verdade, ela é tatuadora de profesión, pero bueno, unha muller super simpática, é todo un verdadeiro show co seu contrabaixo encima do escenario, non? Tocando montada nel, bueno, facendo as mil diabluras co contrabaixo, que é máis grande que ela, claro. Bueno, pois Big John Bates, este home, os máis metaleiros quizá o recorden como cantante e guitarrista da primeira etapa da banda canadiense tamén, Annihilator. Non chegou a gravar con eles, pero sí estuvo nos primeiros tempos da banda, pero decidiu que o heavy metal non era o seu, a partir de aí pois empezou a súa trayectoria en solitario. O sea, é un clásico, un home xa con 40 anos de carreira, que ao frente deste proxecto, co que xa leva bastantes anos, pois nos ofrece un rock mezclado con voodoo, American Gothic, oscuro, pero tamén co seu punto simpático, non? Ten cabida aquí o rockabilly, as baladas, as murder ballads, non? Un pouco do estilo de Nick Cave ou de Mark Lanegan. O sea, o concepto de Noirquestra, que decíamos antes, de orquestra negra, lle viña moi ben ao tipo de música que fai, non? A mí encántame, as dúas veces que estuvo no Forum Celticum, pois foron 2 estupendos concertos, e agora, pois, seguro que tamén, xa cando casi nos estábamos olvidando del, pois mira, gracias a El Beasto, o temos o luns no Mardi Gras, de novo, a Big John Bates, que aínda que non sexa moi coñecido, eu recomendaría botarlle unha ollada, unha escoitada, ver algún vídeo, porque xa digo, tanto musical como visualmente, son todo un espectáculo. Non se me ocurre mellor maneira nin de acabar nin de empezar a semana. Sempre con rock and roll. No nome do rock and roll. Oye, pois xa que falas de rematamos o programa, pero buscamos unha canción, non? Que podamos adicar esta semana e decías ao principio, o mellor ao propio Mike Ross, xa que o temos aí inminente, non? Porque non, claro que sí. Sí, porque ademais estou encantadísimo co seu este novo traballo, este Electric Warrior, pois unha das mellores cancións que destas 20 cancións que contén é a primeira, unha canción moi... Pode recordar a Neil Young, porque non, pero sobre todo soa moi americana, aínda que repetimos, ele é británico, pero ten moi asimilada a música de raíces norteamericana. Este Better Days, co que nos despedimos hoxe,
Bueno, pois espero que nos vexamos en algún concerto, ladies and gentlemen. Bueno, pois seguro que así vai ser con moitos dos ointes que xa pois conectan connosco xoves para disfrutar no nome do rock and roll. Fernando, nos escoitamos a semana que ven. Grazas. Claro que sí, unha aperta. Unha aperta, chao, chao. Saving it up for better